Max, ¿De dónde ven a palabra jazz? No se sabe exactamente de dónde ven a palabra jazz, pero se comenta que los antiguos periodistas de la costa oeste de los Estados Unidos la utilizaban para definir a los jugadores deportivos con máis enerxía e vitalidade. E seguimos ca historia do jazz. Principalmente, os músicos de jazz non tiñan unha educación musical. E daquel entón, a música era unha parte moi importante da vida cotidiana. Na década de 1890. Daquel entón, a xente contrataba as bandas para tocar en desfiles, bailes, festas funerais. Ainda que jazz existía 20 anos atrás, a primeira revolución de jazz fixose en 1917. Esta música foi influenciada polos ragtime, world songs, blues, espiritual e outras máis. O jazz, daquela xa era unha música particular, cando empezou a súa documentación. Agora falaremos dos instrumentos do jazz. O clarinete viñou sobre todo na época do cine, gracias a Gonzalo e Alfred Pico. Outros clarinetistas famosos son George Lewis, Hank Young e Gary. Aquí temos un clarinete que, como sabedes, é de vento valente. A batería pode crearse que empezara os cantantes de jazz, ao xitar pratos, bombos e outras pezas para crear as súas melodías. David Jones e Dusty Singleton son os bateristas da dirección e ambos dous son italianos. A trompeta é un instrumento de vento metal moi importante no jazz. Considérase un instrumento que corre os instrumentos do jazz. Antes era sustituída pola corneta, xa que era máis fácil, porque era máis fácil de conseguir. Un gran trompetista foi Louis Armstrong. O saxofón é un instrumento clave no jazz. Habeto 4 tipos distintos de saxofón. O saxofón soprano, o saxofón alto, o saxofón tenor e o saxofón barítono. E ademais coinciden cos tipos de voz do ser humano. Un gran saxofonista foi Charlie Parker. O piano é un instrumento moi usado no jazz. É un instrumento de cuerda percutivo. Entre os pianistas máis famosos destacamos a Duke Ellington, Thelonious Monk, Chick Corea ou Keith Clark. O blues apareceu na segunda metade do século XIX nas cidades de Estados Unidos. Eran os escravos das plantacións de algodón, como este, que o representaban. O jazz, o blues, podía expresar os sentimentos do intérprete. Esta é unha melodía de Robert Blues. O ragtime creouse no último tercio do século XIX, desenvolvido en St. Louis, Missouri. Solíase utilizar nas orquestras. Moitos músicos se consideran un dos primeiros exemplos de música nunha peza.
Pois esta peza fíxose moi famosa grazas a que apareceu na película titulada El Golpe, dirixida por George Roy Hill. O jazz de Nova Orleans empezou despois da Guerra de Extinción. As bandas eran ambulantes e solían tocar espirituais, ragtimes e marchas. O jazz de Nova Orleans tamén se lle chamaba a Santísima Trinidade do jazz de Nova Orleans, que era como lle chamaban algúns músicos. E aquí tedes un exemplo. Agora pasamos de Nova Orleans a outras cidades de Estados Unidos, como son Chicago e Nova York. Inicialmente, os músicos emigraron a Chicago polo peche dos locais de Nova Orleans. Un destes foron King Oliver, Louis Armstrong ou Johnny Cox, entre outros. Moitos outros trasladáronse á Cidade do Vento. Alí gravaron os seus primeiros discos da década dos 20. Os músicos que marcaron o rumo a este estilo son Fletcher Henderson, Duke Ellington, Jimmy Rutherford e Chick Webb. O principal destas orquestras eran que son grandes. Benny Goodman era o director dunha banda moi popular desta época. Os músicos máis importantes deste estilo foron Artie Shaw, Harry Glenn, Lemire, Tommy Dorsey. E agora, como vedes, en esta Big Band xa empezaron a ver músicos brancos. Agora vais a ver unha peza de Benny Goodman, a de Lemire. Agora falaremos outro estilo que viva jazz e hard rock. O novo estilo deriva do bebop anterior, que presentaba máis cerebral. Os músicos deste estilo tenían a técnica de tocar os orígenes. Introduciron un novo sonido influenciado pola música clásica do jazz. Algunos representantes podemos de ellos Charlie Parker e Dizzy Gillespie. Agora poderedes ver un exemplo da música de Dizzy Gillespie.
60, 70 e 80, o rock e o pop son os herederos directos do jazz. Xorden novos estilos musicais nos que destacan o free jazz e as fusións. Un exemplo de fusión é o Latin jazz. Aquí vos deixo, primeiro, un exemplo de free jazz e outro de Latin jazz. Agradecemos a Google, Wikipedia e a Press polos seus contidos que fixeron posible esta presentación. Ata aquí chega a nosa presentación. Pero como non lle imos contar? Si un descubrimento increíble. E además, parecen moi listos e portáronse moi ben. E se ten algún fallo, non funciona ben, este de aí non estivo atento. Pois eu vou contar igualmente. Resulta que os de sexto temos un pequeniño segredo. Creamos unha máquina do tempo. Podemos facer que veña Napoleón, un dinosaurio ou Einstein, pero vos? Como vos estamos mostrando unha presentación de jazz, supoño que o máis correcto sería traer uns músicos importantes dentro desta música. Así que, que nos parece si traemos a Glenn Miller e a Louis Armstrong? Sí. Pois ben, Paco, por favor, procede a poñer os cálculos e as coordenadas correctas. Para que aparezcan aquí, xusto aquí, nesta clase. ¿Qué? ¿Por qué non chegan? Sabía que tería éxito. Por favor, recibamos con un gran aplauso. Ya que estamos aquí, vamos a aprovechar para hacernos una entrevista. Luis, ¿cómo conseguiste esa tu primera trompeta? Claro, xa me olvidaba de que os nosos amigos falan inglés. Pois les dixo que lle gustaban as tacas, tamén as tacas como Iso é mentira! A ver, traduzo é. O que Luis, o noso amigo, o trompetista, dixo foi que tuvo unha infancia algo dura. Súa nai reparteunos adoptouno unha familia de xudeus a cambio de que traballara para eles. O pai desa familia foi o que lle regalou a súa primeira trompeta. Ahora, como usted quiere. Sabemos que además de músico, fostes militar e piloto. Ahora ben, se tuvieras que escoller un destes, cal escollerías? Aeroscom, Steam, Bravo, what else?
Acórdase que na Segunda Guerra Mundial el era o encargado de divertir e tocar as tropas estadounidenses trasladadas a Europa. Así que non elixiu ningún, porque non se imagina a súa vida sin ninguna desas dúas cousas. Vamos coa última, que hai que ir acabando. Que lle diríades a un neno ou nena que quere ser músico famoso, presidente ou presidenta do goberno, escritores, novelistas famosos, pintores famosísimos, por exemplo? Eles com o Motorreis Wesley, eles com e despeto aqui do Dorde. Luis dixo que el pasou por un increíble racismo e ainda así conseguiu triunfar como músico. Así que di que se vos propoñedes un objetivo con esforzo, chegaredes a cumplir. Glenn dixo máis ou menos o mismo, pero que ese de aí atrás segue sen atender. Ponme moi nervioso. Bueno, ahora sí, hasta aquí esta presentación. Decidieron